era visto. O mago. O venres pola tarde levaron un mago ao instituto de Kevin. Para min que deberían apostar un pouco máis polas matemáticas e o inglés. Pero quen son eu para falar de pedagogía? Líbreme Dios. Bueno, o caso é que a actuación do mago trouxo cola. Sí, amigo, sí, acertastes. Efectivamente, agora o Túzaro quere ser mago. Vale, atentos, por favor, pido máxima de atención, ¿de acuerdo? Ven, ahí va, A ver, arranca dunha vez, Kevin, que hai que facer? Vale, mire, atentos, colle, por favor, señorita, colle unha carta. Aí está, moi ben, pois agora, espera, perdón, que me esqueci de dicirte que tens que memorizar a carta, vale? Que memorizar aprender a carta de memoria. Xa está, Kevin, xa está. Sí, Sí. ¿segura? Vale, muy bien. Ven, pues atención, por favor, non perdades detalle. Papá, fai o favor de soplar aquí. Muy bien ese soplido mágico. No me digas. Aquí a carta que tes aí, mamá. Non é o rei de espadas? Pois non. Toma! Botei media hora intentando convencelo de que era imposible de que o truco fose así, de que o estaba facendo mal, pero tanto ten, home, a Túzaro e a Carneiro, a Kevin non hai quen lle gañe. Muy bien, atentos. Por favor, Puskas, ¿puedes examinar este pano mágico, por favor? Ven, ven, ¿está correcto? ¿Puedes decir cuántos dedos hay en esta van? Muy bien. Bien, ¿puedes tapar con mi pano mágico? Ahí está. Sí, muy bien. Bien, ahora concentración, por favor, Lino, ¿puedes soplar con tu soplido mágico de cartero? Concéntrate, por favor, Muy bien. ¿Puedes retirar el pano, por favor? 1, 2, sí. ¡Tita! Vamos a ver, Kevin, dime que carallo vas. Que ahora he de beber con contra este de que xa sabía de xo truco, non? Eu que idea, non? Ben, Agora vas ir para a casa, nené, e vas practicar outros trucos, Veña, ala, coño tapete e arranca. Carallo, fara. Queren actuar polas aldeas, como se fose Farruco. Pero se fai o truco do dedo por aí adiante, lincha, non? Me acaban con el. E non digo que non o mereza, O que dijo é que entre as obrigas de pai está de salvar a vida dun fillo, por burro que sexa. Eu digo de leválo a un colexio deses que hai para xente especial, xa sabes. Eu digo mesmo, É que non se pode desperdiciar ese talento que ten. Calado, Puskas. Lino, aquí non hai escolas desas, que senón onde vai que o tiña metido. Ben sabes onde o mando cando hai problemas. Pois mira, se cadra benlle ben. E que tipo de maxia practicas, Kevin? Pois da boa. Da que che deixa flipado. Eu tiño un truco que foi casi todo de... Agora o que se leva é a maxia de cerca, as cartas e todas esas traballadas. Pero a maxia boa de verdade era a que practicaba o gran Houdini, o escapismo. Quen era Houdini? Kevin, non sabes quen era Houdini? Non, que era de Lameiro. Por favor, Kevin, non. Houdini, lamentablemente, non era de Lameiro. Escoita, Houdini foi o mago máis grande, o máis poderoso de todos os tempos. Moito máis que Voldemort. Cala! Insensato, non pronuncies ese nome nesta casa. Escoita, Kevin, a maxia é seria e moi perigosa. Verás, vouche contar a historia do gran Houdini. Como tantas e tantas veces antes na historia de Lameiro, e particularmente na de Kevin José, foi peor o remedio que a enfermidade. Aí está. Atado e ben atado. Moi ben, pois agora que estou atado e ben atado, agora fai o favorino de meter a chave na miña boca.
Mira ben o que faz, mira ben, que nada máis que temos unha chave. Aí está, vale. Moi ben, agora tiño a chave no meu fígado, Entón agora ven un momento máxico no que me vou soltar, vale? Veña, pero hai que contar ata 3. Veña, va, contade comigo, 1, 2 e 3. Espera, hai que contar outra vez. 1, 2 e 3. Mirache ben que fora esa chave. Estivemos ata ben entrada a noite intentando liberalo. Pero claro, non podíamos usar a rebarbadora por medo a amputarlle un brazo. Así que decidimos esperar ata mañá e aproveitar para reflexionar. Pero si xo digo eu sempre que ti non és vendado, que tiñamos que ter pedido unha pensión por ti, como se cho ocorre tragar a chave, home? É un truco de Houdini. Ignorante. Non lle faltes a tua nai, Mas que si non podes escapar, payaso. Non podes. Mira, isto xa é cousa túa, Moncho. Sácamo de diante que non o quero ver. Lévalo para a horta, que se poña a cagar de pé, e ti, cando veis a brillar algo entre a merda, dixe a papá que a colla e te solte. Vale, que non digas burradas, Elvira, por favor, home. Fora os dous que non vos quero ver diante. Alá. Pasa. Parece un coelliño de Duralés, coño. Pasa. Imos correr un estúpido velo sobre o que pasou o resto da noite. E, sobre todo, sobre o indigno episodio da recollida da chave. Iso non vai volver pasar, E sabes por qué? Porque vas deixar esa merda da maxia se non queres que che parta a grima. Que non, porque o novo truco que vou facer pedino por internet. Como? Sí. Pedino nunha página americana que vende trucos de maxia. O truco chamase Desaparition. Desaparition é desaparición en inglés. Pero que desaparece, payaso? Que desaparece? Desaparezo eu. Que che parece? Pois logo compro. O mellor que teña. E non te vayas só barato. Eu xa conseguín que non fose por aí adiante facendo o truco do dedo. Vaya, que lle salvei a vida prácticamente. Agora, se quere gastar os cartos en caralladas, é moi libre. Kevin, estate quieto que eu xa sei como acaba isto. Tranquilo, papá, que esta vez é completamente diferente, vale? Por favor, Moncho, por fin un rapaz de Lameiro que se atreve co escapismo e ti a poñer problemas. É teu fillo. Deberías estar orgulloso. Sí, pero despois o que ten que coller a chave no cajallón ás 4 da mañá son eu. O que? Como é? As cousas miñas, ó. Non cousas túas gardas pa ti, calamos. Vamos, Kevin, que empieza o espectáculo. Moi ben, pois agora que estou así atado con cadeas, voume meter no baúl e vos ídelo pechar. Entón ides contar ata 10 e non abrades, por favor, ao baúl ata que acabedes de contar ata 10. Entón descubriredes que a maxia existe. Sí, home, sí, existe, vale, carai. Moi ben, por favor, don Anselmo, si fai o favor de... Oi! Adiante, maestro. Moi ben, Así, cuidado. Pecho. Peche. Pecha. Vale! Kevin, estás ben? Sí! Veña, contad ata 10! Veña, todos. 1, 2... E contamos ata 10. E cando fomos abrir o baúl, non sabedes lo que tal pasou, amigos. Mellor que o vexades. Kevin! Para mí que morreu asfixiado. É verdade, todos os grandes escapistas morren igual. Como ia morrer, home? Por favor, se leva aí medio minuto. Veña, don Anselmo, abra o baúl e saque ese gilipollas pa fora. Ei, non está. Que fixo, don Anselmo? Eu non fixe nada, que ia facer eu? Non está. Este chaval é un xenio, eu sempre te dixen, ¡Qué maravilla! Escapismo en Lameiro. Nunca pensei que chegaría este día. Veña, caralladas. Kevin, veña, moi bonito. Anda, volve. Kevin, veña, volve campeón. Volve con nós, gran Houdini. A ver, nené, fixéchelo moi ben, quedouche moi bonito, verdad? Ala, veña, agora veña, aparece que temos que ir xantar. É que non sei como volver, papá. Como que non sabes como volver? Kevin! Papá! Polo visto,
Os cartos que tiña aforrados na máis que lle daban para comprar a metade do truco. Por Dios, é o que ten a maxia boa, que é cara, normal. E aí segue o tipo, sí. Ao principio, queiras que non faixe algo raro. Pero, bueno, despois xa te vas facendo a idea. É unha convivencia normal. Kevin! Ti ter fame, neno? Sí, teño, pero aquí non podo comer. Lástima, criaturiña. Acordademos de comprar a segunda parte do truco, por favor. Xa che dixen que para primeiro de mes, nené, son 70 euros. Pero para iso te queda unha semana. Tes que ter pacienciña, nené. E agora cala un pouquiño, sí, que xa empeza a luar. E sei que vai sair o mago portugués ese outra vez, así que mire e aprende. Ti crees que desde onde ele está pode ver a tele? Ni no sei ni me importa, A ver, podemos máis, así que veña, céntrate e disfruta. Mira, aí o ten Luis de Marcos. O vídeo de Lino. Non sabede lo que lle pasou a Lino. Unha desgraza, amigos, unha estremonía de carallo. Resulta que levou o móvil a amañar a Choupana, o Grey Mobile House. E os moi desgraciados colleron un vídeo que gravara el con Vanessa. Sí, digamos que o vídeo é un pouco comprometedor, xa me entendedes. Deses que non che gusta que vexa a xente. Deses que teñen que quedar só na parella. Pero, Liniño, home, como se che ocorreu? Onde tiña na cabeza? Moncho, quen contaba que me podía pasar algo así? Non vas confiar na Great Mobile House da Choupana? É que é para confiar que ten un nome en castelán. Un negocio con nome en castelán xa che dá confianza de por sí. Buscas, é un nome en inglés. Sí. Pues a mí soa máis castelán pichao. Grey Mobile House. Bueno, o carallo que subiron varias persoas. Esos desgraciados subiron a internet. Pero a ver, o vídeo de que vai? É tan forte como se di? Moncho, como explicarcho? Somos Vanessa máis eu un día no monte, cousas íntimas, cousas que non lle interesan a ninguén. Unha vergonza, vamos. Pero, que facedes? Non vos lo vou explicar, ademais non vos interesa. É a xente que lle pode parecer forte, entendes? Son cousas que non ten que ver ninguén, punto pelota. Graveino e equivoqueime, agora repíntome. Que vamos facer? Vos non o veríades, non? Lino, por favor, somos amigos teus, Un vídeo íntimo nunca se nos socorrería velo na vida. Na vida igual é decir moito, sabes? A mellor non digo inteiro, pero a mellor... Busca! Xa está, home, por favor. Lino, non te preocupes, Nada máis que é internet. Quen ve internet? 4 matados, Non te preocupes, esas cousas aos 2 días desaparecen. Que tan equivocado estaba, amigos. En nada vi uno todo lameiro e parte do estranxeiro, Parece mentira. Eu nunca lle vi futuro isto de internet, pero vexo que a cousa vai para arriba, carallo. Sí, é o que ten a tecnoloxía, amigos. Ás veces equivócome, poucas, porque eu sempre fui moito do vídeo beta. Mancho, queres ver o vídeo de Lino? Todo o mundo fala diso, xo vivo máis de 10.000 persoas. Pero como vou ver, Lino é amigo meu. Hai que ser ben desalmado para ver un vídeo roubado así. Sí, señor, ten razón, é unha vergonza. Toma, mira, queres verlo. Vamos a ver, por favor. Mira. Pues, que calado tiña o Lino. E quen contaba con que Vanessa fora tan dolosa. Mira con que apetito de... E o Lino, que pavero, mira que comentarios fai. Moita preta este rapaz desde a grabación do vídeo. Mancho! Que cursi es, amigo. Mira que don Anselmo é un tipo de gran corazón, É boa xente, pero ás veces ten cada cousa. Ao final marchei dali, a un sitio lonxe de todo aquel lixo, a un sitio puro, tranquilo, inocente. Aí está, Moncho, mira. Agora vengo. Aí é cando Vanessa fai, mira para ela. Corre milgada que parece, mira como lle ataca, que ansia, mira. Mira ti tamén. Eu xa vin polo menos 10 veces. E cada vez que o miro, atopo xa algo novo. No super vímolo plano a plano. Non quero ver nada, Mas eu cada vez que o vexo entra unha fana. Por favor. Aí vai outra vez. Estaba todo o mundo co maldito vídeo, todos facendo leña da árbore ardida. Mira tía pailana de Vanessa, mira con que avirezo fai. Sí, mamá, dá un pouco de noxo. Ai, mira ti, ai, a min encántame ese toque de repulsión. Ai.
De verdade, nunca pensei que Vanessa se atrevese a tanto. Non foi cousa dela, que foi cousa de Lino, que xa lle vale gravala sin decirlle nada, miña pobre. Só os amigos de verdade nos resistimos. Puscas e máis eu non veríamos ese vídeo na vida. Caramba, que afición ten Vanessa. Se ve que non é a primeira vez que o fai. Home, Moncho, que tal? Pero ti tamén, Puscas. Tamén que pasa? Non o vou poder ver. Fagolle mal a alguén ou que? O noso amigo. Parece pouco. Xa non hai intimidade ninguna nas cousas da parella, home. Pero será culpa de Lino, eu non lle mandei gravar. Eso non ten nada que ver. Ten que ver, ten. Mira pa aquí. Mira, deberías velo ti cos teus ollos e que non cho conte ninguén. Mira. Que non quero ver nada, home. Porcos. Pois tampouco é para tanto. É claro. O asunto tivo consecuencias para Lino. Era visto. Vanessa non quere saber nada de min por culpa do vídeo. Non me extraña, Lino, por favor. A quen se lle ocorre gravar un vídeo así? Home, Moncho, por favor, que tampouco para tanto, que é un vídeo de nada, entendes? Pero xa sabes, unha vez que te metes en situación, vaste quentando lanzas de tal. Pero vamos, tampouco para poñerse así. Pero que dis, Lino, por favor, ese é algo que ten que quedar entre Vanessa e máis ti, e punto. Pero, Moncho, home, que estamos no tempo da tecnoloxía, entendes? E o vídeo non lle hai que dar máis importancia. Non me digas que ti, Elvira, non facedes iso. O que pagamos Elvira máis eu queda entre Elvira máis eu, e punto. A ver, home, pode che parecer mal que che colguen o vídeo en internet, entendes? Pero a partir de aí, carallo, entre ti e eu, que somos amigos, tes que velo. Queres que o vexa? Claro, mira por aquí. E ves, nota así que lle gusta, sabes, disfruta, mira. Que non, home, que non quero ver nada, que son dos seus porcos. Home, ven, Non entendo a xente, non nos entendo. Agora resulta que Lino tamén quería que o vise. Pero en que mundo vivimos? O balado, o señor. Que deré? Ai, trago todo. É moito esta Vanessa. Pero ti tamén, criatura, un espírito inocente como a ti que é honesto. Claro, non ten nada de malo que xa o viu todo o mundo. Prohíboche que vexas esto. Pero que faz, papá? Pero por que? Si non é nada que non lle vexe facer a Vanessa outras veces en directo. Como? Dixenlle facer esta Vanessa en directo. Creo que todo o lameiro. Todos sabemos que Vanessa é unha golosa. Cala, home, cala. Estades enfermos, perdidos todos, estades podres. Pero papá, pero mira. Espera, aí está, mira. Como che gusta facer a barbacoa no monte, Vanessa, son o rei do churrasco. Queres deixar de facer o paro e parar co móvil? Ah, non sabe divertirse. Toma, cariño. Que rico! Nunca che quedou tan rico, que te fixeches? Ah, o toque especial. Ou no todo. Quer parar co móvil? Ahora, como esta Vanessa miña, como se entera do toque especial, eso sí que... Así que era este vídeo. Sí, é o que pensabas que era. No, pensaba que era exactamente eso. Adeus, nene, adeus. Que pensaría este que o vi? É que por máis voltas que lle dou non entendo que podía pensar, porque Vanessa tragando todo, collendo un chorizo criollo que cae o chan. Pero que pensaría este que... Sí, teño unha mente enferma. Pensei cousas que non eran. Mal feito. Pero a tal hora case mellor obviar o que pensaba eu que era o que grabou o Lino. Pero teño unha pregunta. En todo este tempo só pensei eu mal ou vos tamén tendes unha mente enferma? Mondocane. Kevin está nesa idade da adolescencia na que o corpo experimenta certos cambios. O normal, o típico. O malo é que o tipo estáse enviciando demais, sí. O tipo está todo o día dalle que dalle, tocando onde non debe, e como non lle corrixamos a tempo o vicio, pode botarse a perder de por vida. Sabedes de que vos falo, non? Ai,
Pois xa está outra vez, Moncho. Nene, a ver, pero que che dixemos de andar fozando todo o día nos granos? Non ves que se infectan e despois queda a cara marcada para sempre, burriño, Como o meu primo Amador, que de pequeno era guapísimo, e agora ten a cara que parece a superficie da lúa de andar tocándolle nos E granos. sabes como lle chamaban? Cara cráter. Ti queres acabar con el? Queres acabar con el? Piradincha de ben paz! É o meu corpo e no meu corpo mando eu! Que pisao estades, Está rebelde perdido. Cousa das hormonas. Efectivamente, Kevin ten acné juvenil. Pasa que non hai maneira de que entenda o tipo que non pode andar fozando nos grans. Pois eu cando pasei por iso. Miña nai atou unha armasa ás costas para que non estragas a cara. 2 anos botei ca armasa atadas. E normal que me botaran da escola, claro. Porque vos non sabedes o difícil que é ter boa letra escribindo coa boca. Porque eran outros tempos, carallo. Agora hai remedios máis civilizados para loitar contra o acné. Poncho, ti probaches de levar ao médico? Que dilino, por favor, como vou andar molestando un médico por un problema de acné? Pero isto con mucho, Os doutores non están para eso. Os doutores están para problemas da vesícula ou riego. Eso sí, pero para as espinillas, home, por Dios. E digo eu, é porque non levas a Hilario. Outra vaca no millo. Pero, pois, como vou levar o rapazo ao veterinario? É porque non. Para un tipo que é capaz de inseminar unha vaca, o acné juvenil ten que ser supo de sobre. Fíjate por nós, home, que Hilario é un profesional, Mira, a min curou un moquillo. E diredes vos, non será tan castrón como para levar o rapazo ao veterinario. Pois fíxeno, sí. E sabedes que? Éxito rotundo. Hilario entendeu a primeira o problema que tiña o chaval. E doulle un tratamento que funciona 100%, Non vai andar máis nos grans. Pero vamos a ver, para que teño que levar isto? Para que non estrague la cara, nené. Home, Sí, xa verás como se che quita o vicio ese de andar reventando nos grans. pero que pícame moito, papá. Non se chego, non podo tocarme. Quen contaba que o cucurucho que lle poñen aos cans para que non lamban as feridas valía tamén para o acné juvenil? A solución perfecta, cariño. Ya está. ¿Qué queréis hacer? Matarme de fame. ¿Eso qué queréis hacer, verdad? ¿Queréis matar de fame? A boca, vai, tranquilo, xa che comprarei unha mangueira para que poidas beber la sopa, tranquilo. No puedo. Ya sí, mira. Oiches ti, vai comer a sopa xa que me estás poñendo a cociña perdida. No, mira, por favor. Kevin! Toma pa, nené, toma pa. Ao principio custoulle acostumbrarse, non me digo que non, pero ás poucas horas o tipo xa estaba feito a andar co cilindro no pescozo. Aquí tes, neno. Vale. Refresco con doble pajita. Vale, Chamas. Ay. Oi, macho, e a correa para que é? É pa guialo, como o andar vai mirando para arriba, non me vean e bate con todo. A ver, espera, non será ben que cho bote nun caldeiro. Vale. O mellor eche máis inxado. Ay, gracias, É máis fácil a 4 patas. Evi! Queres cacahué? ¿Qué? Aí che va. Sí, por favor, voy a cagar. Aí che va. Mira como vai levar. Mira. Oh, madriñita, son... Vete me vai. Un momento baño, vale, que me parece que me estou... No. O baño non, se queres mexer vas a fora a leira, vale? Que co aparato ese mexerme todo por fora, olvida. Vale, miña. Onde carallo vai a gato? Xa me lo dixen antes, é que 2 patas non me ven, entendes? Entón ten que ir así, para ver ben de frente. Espero que guía diña maso está, como entendeu a primeira que tiña que ir mexer fora. E a gusto ver o enseñado que tes, non? Sí, home, é que ao estar así impedido quitouselle esa rebeldía da adolescencia. É o que eu digo sempre, sabes? Que para desbravar a bicharía o mellor é atalos en corto. A ver, sei que sen querer estamos empezando a tratar a Kevin como se fose un can. Pero é que o tipo pidió a berros, Parece que lle gusta menos adaptarse á condición canina que á humana. Pero xa te parece que é feliz vivindo a 4 patas. Ay. Hola, estás mellor? Sí, moito mellor. É que me picaba moitísimo. Normal, claro que sí. Pois veña, agora deítate que mañá é luns e hai que ir á escola. É que non quería ir mañá á escola, papá. Home, xa nin eu o choio, pero é o que queda, amigo. A vida é así de ruín.
Pero é que se van rir todos de min por levar este cilindro, papá. Normal, normal. Tamén ti te ríes dos 4 ollos que van con gafas de cu de vaso, Eso é verdad. E tamén me río dos que teñen os piños torcidos que teñen que levar aparato. Claro, que mira, ti tens que levar un cilindro dos cans para corrixir un problema que tes. Vale, é o que che queda. Ala, veña, Pois déitate. tes razón. Tamén che dixo unha cousa, nene. A ver quen se ri de quen despois que... Así que teñen que de sacar a chea de buratos como a Bob Esponjas. E ti, o curtis máis terso que a mi Santa Comba. Os nenos son cruéis, cruéis de carallo. Pero xa veredes como ás 2 horas deixan de meterse con Kevin e se van burlar dun albino ou dun coxo. Veña, pois todos xa por ter o mesmo Curtis que mi Santa Comba, vale? Veña. Descansa. E, papá, podesme rascar un pouquitinho máis, por favor? E que tan mimos son es? Onde? Aquí na barriga. Ai. Ui. Kevin, que é isto que traes na boca? A ver. É unha carta que me dou a profesora para vos. E por que non a traes na man como a xente normal? E como vou levar iso na man, mamá, se teño que andar a 4 patas? Que esta é a única maneira que teño para poder mirar de frente. Moi ben, nena, moi ben. Mira, que tal hoxe no cole? Meteronse moito contigo? No. Pero de maravilla, que ata hai 3 ou 4 rapaces que xa andan a 4 patas como a mí, Ves como tes madeira de líder? Conchiño, que nos queren quitar ao neno. O que? Mira o que di aquí, que chamou a asuntos sociales polo trato inhumano que lle estamos dando ao noso fillo. Pero que día, profesor? Sí. Que lle dixeche ti á señorita? Que nada, que me mandaba descomer e mexar fora para non empolgar a casa. Pero tamén di aquí que reprimimos a súa sexualidade e que intentamos cambiar a súa orientación sexual. Que? Que lle dixeches ti? Eu non lle dixen nada. Eu só lle dixen que me puxera de xesto para que non me tocase en sitios onde non debía. E máis que así podía ser de maior mi Santa Comba. Ai, que pariu. Ao final safamos declarando que todo o que contou Kevin eran fantasías del. E creronnos, normal. Home, onde se viron uns pais tan descastados como para tratar un fillo como se fose un can. Conclusión, houbo que quitarlle o cilindro a Kevin. O carallo vai ser quitarlle os costumes caninos que foi collendo estes días. Kevin, queres deixar de lamberte como un can, home? E que quer que faga? Si manche a man con nocizo. Xa me dixo que está mellor lambendo na man que reventando nos granos da cara. Pois non creas que teño ganas, Non, fillo, non. Ti xa sabes o que che dixemos. Cando teñas moitas ganas de reventar os granos, busca outra cousa para distraerte. Pois xa foi o que fixe, mamá, Fun antes mexar a rotonda. E depois botei unha soneca e cando me despertei volvín a ir a mexar. E depois tive perseguindo o gato do vecino. Pero non estiven aí, que máis queres que faga? Kevin, mira, aí está o osiño, Kevin, aí va. Ai, Moncho, por favor, porque nos está costando que volva a ser un neno normal. Kevin, a 2 patas, Kevin, e as cousas na man, non na boca. Solta. Que a veces esquecense máis cousas, Volverme a tirar. Que vídeo ten. En fin, o que importa é que o problema do acné juvenil xa está superado. Agora, se me desculpades, vou levar o rapaz á Alameda a que corra un pouco, que está desbocado, tipo. A ver se hoxe non lle morda ninguén, porque está empezando a coller o vicio de botarlle a boca á xente, como a Luis Suárez.